É un libro novo porque xa é unha segunda edición. A primeira foi un premio, que foi o premio Amigos de Galicia, que se chama Orelo, non? O colectivo Susubamo del premio, perdón. O colectivo Orelo, Amigos de Galicia, o premio Susubamo de Poesía, no Concello de García foi concedido ese premio. E, bueno, fixeras unha tirada importante, a primeira edición. O que pasa que Manuel non estaba moi contento con como foran as cousas editoriais dese libro, quería quitar unha segunda edición. Entón fixamos esta un poquinho máis cuidada, e para non vender o mesmo libro, pois optamos por incluir unha segunda parte que se chama, ademais de Desenativa, e ainda sigue esa mesma liña temática, chamase A Demarcación do Volcán, chamase a segunda parte. Nós somos unha editorial que este ainda é o primeiro título que quitamos. Comentaba antes con José María que estamos en proceso de editar dos novos libros. Un deles está, bueno, casi na imprenta, e o outro está casi entrejado cando este a sairá, a ver se saen os dous. E imos con moita calma porque evidentemente non somos unha editora que esteamos competindo comercialmente, que a poesía seríamos uns ilusos, pobres ilusos, non se fixéramos iso. O que pasa é que, bueno, pois tiñamos a idea de crear unha plataforma, e máis é un bo nome máis que empresa, plataforma, para dar a conocer a xente que, se non fose por editoras pequenas como esta, pois non seguirían adiante, non terían marxe no mundo editorial probablemente. É unha aposta dun poeta que ten, a pesar de ser o primeiro libro publicado por ele tamén, por certo, o seu primeiro libro como libro, aunque ten publicado antoloxías, varias cousas. É un poeta con unha trayectoria importante, e que os falará Manolo do Río, que está aí á miña esquerda. Este é Manuel López Rodríguez. Manolo do Río é crítico literario, aunque parece que é moi pretencioso o nome, non? Pois realmente ides ver que é un lector estupendo para este tipo de libro, e nomeadamente para este, porque somos os dous amigos de Manuel. Temos falado miles de horas no coche, en paseos, en bares, nas nosas casas, non só deste libro, senón da poesía en xeral, de miles de temas, desde da crise económica ata como nos pode afectar incluso a nosa moneda como a escrava. Realmente non afecta demasiado porque xa é o que é, non? Xa falábamos antes con José María destes temas, que, por certo, moitas gracias por darnos este espacio. Para mí é un honor estar aquí en Michelena, que sea un local distinto, porque sempre que viña a Pontevedra era unha visita obligada, non? Cando viña a Pontevedra. Para nós é un placer que se podan facer estas cousas e que contedes con nós. Estamos encantados, evidentemente. Además, con esta xente aquí que dá o seu tempo por vir a vernos, a escutarnos, a Manuel, evidentemente, eu xa aquí como introductor. Podemos falar un pouco da Echa Escrava, simplemente comentar que somos unha editorial de Noia, pequena. Estamos abertos a publicar poesía, basicamente, é a nosa primeira intención por ahora. Somos un consello redactor bastante duro, creo, escollendo os libros, por iso publicamos a Manuel. Bueno, pois temos así unha teima con isto da poesía que ven anos atrás, e fartos de ver que, non sei, que se pechan portas a xente que se deberían abrir. Optamos por dar este pequeno empujón á literatura, sempre, evidentemente, en lingua galega. Ademais, que, bueno, no momento no que estábamos considerando que o idioma galego pois estaba sufrindo nunha serie de traspés que non lle correspondían, non? Polo seu propio mérito, pois é unha cousa máis, non? Que está aí, como pode ser o seu propio blog, que ten un blog que é moi activo, onde podedes atopar desde poesía ata fenómenos ovnis, que conste que o fai con unha fan de que a xente lea o seu blog, creo pensar iso. Bueno, no blog de Manolo tamén podedes entrar, que tamén é un blog interesante, aunque ele é máis vago para escribir, pasei como a mí. Pois realmente o da Echa Escrava eu sería incapaz de manter un blog día a día, non? Para ir metendo entradas, como son eu. Pero, bueno, eu penso que imos fazer un traballo que se verá daqui a uns anos, se todo vai ben, a ver se nos quitan o ISBN, porque este nos quitando libros, probablemente nos dieron un toque. Vedes que, bueno, por unha cosa de ensinamento do libro que quería comentarvos, o tema da portada, que me gusta comentar isto, non? Pois foi obra de María José Malarnás, que, bueno, a mí pareceme que o libro ten que ser tamén como obxecto, a ver que se fala tanto de soportes, non? Digital ou tradicional, pois penso que tamén lle daba ahora ao libro a súa coberta, non? E cantas veces non compramos un libro para abrir a coberta do libro, a mí pasa, polo menos. Sin embargo, considero un lector bastante
non diría inteligente, pero sí avispado, non? Para saber cando vai a meter jato por lebre no libro, porque sempre leo antes un pouco o libro e rara vez te equivocas, pero a portada sí que me fai comprar un libro moitas veces. E penso que neste tipo de proxectos nos que eres unha cousa moi modesta, mellor, se coidas un pouquiño o traballo tamén das portadas, a imaxe, pois faz un soporte tamén máis bonito para que o libro é máis digno, non? E sin máis rollo vou pasar a deixar como